Ano 2025, Día das Letras Galegas, dedicado á tradición, as coplas e as pandeiretas, conxunto de cantares transmitidos gorxa a gorxa, patrimonio non escrito que algún día chegaría a ter o recoñecemento da nosa Real Academia por crear e transmitir a tradición oral galega, nos traballos e nas festas, nas fiadas e seranes, un conxunto de cantares comezaban a soar, a vecinanos a casa Rama e Eva Castiñeira. A música tradicional é unha ponte temporal. Borra as liñas entre xeracións. Un fermoso recordatorio de que este arte non coñece idades, non respecta límites e ten o poder de conectarnos nun momento único e máxico. Un xoves máis. Benvidos, benvidas. Son Isa Barrio e isto é Caixa de Ritmos. Abrimos hoxe co temiña de Samuel Soto Macía. Xa adiviñaredes, por suposto, do que vos vou falar hoxe, pois sí, do Día das Letras Galegas 2025, xa que se celebra este sábado, non podía ser de outra maneira. En Caixa de Ritmos quero darlles o oquiño que se merecen, as cantareiras que se merece, a poesía oral que se merece toda esta tradición que adoro e que me encanta. Agora que me puxeron a pandeireta na man, E precisamente daqui a mañán poderíamos estar falando desta tradición que se remonta xa a moitos séculos. Este ano 2025, como vos dicía, adícaselle o Día das Letras Galegas á poesía popular oral personificada nas cantareiras. Que pasa? Que as elixidas teñen que ter en común para poder entrar máis de 10 anos desde o seu falecemento. Isto tamén deixa fora, neste momento polo menos, a xente que tamén o merecería, pero bueno, as normas son as normas e éche así. Este ano, personificado en Adolfina e Rosa Casás Rama, cantareiras de Cerceda, Eva Castiñeira Santos de Muxía, e Manuela Lema, Teresa García Prieto e Prudencia Asunción Garrido das Pandereteiras de Mens. Aquí vos deixo cun cachiño da súa arte, Maneo de Mens.
As pandereteiras de Mens foron 5 labregas da parroquia de Mens en Malpica, recoñecidas por preservar a tradición da pandeireta galega, aínda que Adela e Teresa faleceron fai menos de 10 anos, como vos dicía antes. Prudencia Garrido, súa irmá Asunción e Manuela Lema Villar si recibirán a homenaxe. Estas mulleres continuaron tocando e viaxando coa súa música por Europa e por América, acompañadas desde 1972 pola agrupación folclórica Aturuxo. As letras galegas porán en valor a estas mulleres cuxa música e poesía popular son básicas da identidade e a cultura galegas, recoñecendo o legado cultural das cantareiras e o seu papel na conservación do galego ao largo da historia. Escoitamos agora as pandereteiras de Xiradela no seu paso por Luar. Pero bueno, sigamos falando destas homenaxeadas deste ano. Adolfina e Rosa Casas, tía e sobriña, destacaron como cantareiras e tocadoras na súa comunidade. Rosa emigrou a Inglaterra nos anos 60 e nos 80 ambas se reencontraron, rescatando a súa música e o seu estilo. Ian a outras aldeas e escoitaban a outra xente cantar e aprendían os bailes da zona, muñeiras, jotas e jarraos. Como se lles daba tan ben, foron collendo man para inventar coplas no momento. Eran grandes improvisadoras. O bailar era unha cousa de moito mérito cando Rosa e Adolfina eran mozas. Nos anos 30 e 40, sen televisión, nin radio, nin luz eléctrica sequera, a diversión principal era a xuntanza. Unhas veces para facer algún traballo nunha casa, como unha malla ou labores do liño, e outras simplemente íase á casa dun veciño a conversar na lareira, o que se chamaba ir de ruada ou pola vila. Aí, noite tras noite, á luz do lume ou como moito dun candil, elas foron aprendendo a tocar a pandeireta e a cantar. Aquí vos deixo coa súa muñeira de Cenceda, interpretada polas cantareiras do Seminario Galán. Falaremos agora de Eva Castiñeira,
Nacida en Muxía, comezou a cantar en romerías desde ben pequena. Foi a primeira pandereteira en actuar xunto a un grupo de folk nun escenario, cando en 1980 o grupo Milladoiro a invitou a un concerto na Coruña. Foi gravada tamén para o álbum Recolleita de Pablo Quintana, Canda o cego dos Vilares. E as súas melodías tamén foron inseridas no álbum Galicia no País das Maravillas de Milladoiro. Aquí vola deixo coa danza. Esta candidatura múltiple é representativa das moitas persoas, sobre todo mulleres, que por toda Galicia coidaron, arrequentaron e transmitiron unha tradición centenaria que segue a deixar pegada nas novas xeracións. Sacarei a bailar os mociños, mociñas desta noite mesta. Se debullase as espías, coas uñas longas de gata, e da horta só apañase as espiñas e a mala erva que me mata. A miña tatara, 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 tatarabo estaría contenta. Tatara, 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 tatarabo estaría contenta. Ta, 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 tatarabo estaría contenta. Ta, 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 se me escoita cantar. A miña tatara, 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 tatarabo estaría contenta. Tatara, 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 tatarabo estaría contenta. Ta, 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 tatarabo estaría contenta. Ta, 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 se me escoita cantar. Se o camiño da fonte fose o mar
collo súa man, contolle to que fixe no serán. Non se alarma, non se asusta, ela viviu mil veráns. O desolado, collo súa man, contolle to que fixe no serán. Non se alarma, non se asusta, ela viviu mil veráns. O desolado, collo súa man, contolle to que fixe no serán. Non se alarma, non se asusta, ela viviu mil veráns. O desolado, collo súa man, contolle to que fixe no serán. Non se alarma, non se asusta, ela viviu mil veráns. A miña tatara, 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 tataravó estaría contenta. Tatara, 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 tataravó estaría contenta. Ta, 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 tataravó estaría contenta. Ta, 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 si me escoita cantar. Miña nai era o mellor que hai no mundo. Unha luchadora, trabajadora, loca por os fillos, polos netos. Tiña unha voz e cantaba como meu pai, que era unha delicia oílos os dous. Por que lle chamaban as gaiteiras? Porque eran boas mozas, eran moitas mulleres, irmás, festeiras, e gustaba a festa, era a diversión que tiña. A lingua galega continuou viva e vizosa durante séculos, malia as prohibicións e a súa desaparición do espacio oficial, porque o pobo galego a custodiou. En particular, as mulleres que preservaron a lingua e crearon anónimamente unha poesía popular transmitida nas cantigas, das aboas ás netas, das nais ás fillas, dunhas veciñas a outras, como non van estar contentas as tataraboas. Como di o verso de Luisa Villalta, as coplas aprendidas na saia da aboa. Para cantar como a min, para cantar como eu canto, para cantar como a min, para cantar como eu canto. Ese cantar que botaches, dime quen cho aprendiu, ese cantar que botaches, dime quen cho aprendiu, aprendiu mo miña boa nai da nai que me pariu, para cantar como a min, para cantar como eu canto, para cantar como a min, para cantar como eu canto. Levo unha pena moi fonda cravada dentro da alma, levo unha pena moi fonda cravada dentro da alma, e habíasme de bicar que con iso me pasaba, para cantar como a min, para cantar como eu canto, para cantar como a min, para cantar como eu canto. E esta miña compañeira cos ollos que ten na cara, esta miña compañeira cos ollos que ten na cara, non hai rapaza nin mozo que non queira namorala, para cantar como a min, para cantar como eu canto, para cantar como a min. Escoitábamos a SES, unha mostra de como combinar a música tradicional galega co blues, co rock and roll e coa canción de autor latinoamericana. Se unha cousa temos clara na nosa cultura é que non se finaliza ningún gran traballo sen celebralo por todo o alto. As vendimias, os fiandóns, as colleitas, as sembras, a maia, ir ao muiño moer eran traballos que se conxugaban ao final da xornada con baile, música e festa. Nestas festas e celebracións tiñan un papel primordial as cantareiras, compartindo coas novas xeracións as súas cantigas, a súa maneira de ver a vida, a súa ironía. Nunca cuspas cara arriba, que todo ten de caer, para falar faltas doutros, ningunha antía de haber. Marmura sempre de min, marmuras de min e doutros, no inferno tes unha cama para te deitar un pouco.
se perdeu ninguén, perdese por marmurar, da vida de cada quen, perdese por marmurar, da vida de cada quen, atende do teu primeiro, o dos demais non é, o dos demais non é. Non podo pasar por alto a todas as novas xeracións de intérpretes e creadores actuais que demostran que a esencia da poesía popular está a evolucionar e cambiar. Fuxan os ventos, nos anos 70, Milladoiro, Mercedes Peón, Xavier Díaz, chegando ata as xeracións máis novas como Sés, que xa escoitamos, Mondra, Fillas de Casandra ou Tanxugueiras, que acabamos de poñer. Tamén eles e elas serán protagonistas dun ano no que as letras galegas, como dicía ao principio, terán máis música que nunca, dunha tradición que olla ao futuro. Como diría Mercedes Peón, unha maravilla. Escoitarei o meu propio son. A tradición volvese vanguarda. O folclore, conxunto de tradicións, costumes e manifestacións artísticas dun pobo, non debe ser contemplado de forma arqueolóxica, senón na súa propia esencia,
que está a evolucionar e cambiar, como dicía, e zume que nutre a novas formas de expresión nun momento en que a lingua galega presenta as cifras máis baixas entre a xente máis nova. O interese por estes grupos e polas diversas manifestacións que levan asociadas contribuirá tamén á difusión oral da lingua na que están creadas. Asistimos agora a novas foliadas, a cantos de taberna, a irrupción espontánea de xente bailando nos concertos de música tradicional. Compre volver ás raíces para seguir botando gromos. Non sei cara onde vou, só sei que o viño matou. Os meus miolos están feitos un Cristo, non sei onde van. Só sei que está bailando na feira de Chantada. Chegou Ramón da Vendimia, ofreceu algo que me calmara. Foi cando ia marchar, 20 desguello bailando, 20 desguello bailando. Soube que ia namorar. Só sei que está bailando na feira de Chantada. Chegou Ramón da Vendimia, ofreceu algo que me calmara. Foi cando ia marchar, 20 desguello bailando, 20 desguello bailando. Soube que ia namorar. Non sei cara onde vou, só sei que o viño matou. Os meus miolos están feitos un Cristo, non sei onde va. Só sei que está bailando a feira de Chantada. Chegou Ramón da Vendimia, ofreceu algo que me calmara. Foi cando ia marchar, 20 desguello bailando, 20 desguello bailando. Souben que ia namorar. Con este cover de Quique Varela, a clásica muñeira de Chantada, chegamos ao final do programa, do que, como vos dicía ao principio, poderíamos seguir desgranando e falando ampliamente. Non quero finalizar sin nombrar a todas esas cantareiras anónimas, algunhas moi cercanas a min, que tamén están contribuindo na sombra, por dicir de alguna maneira. Considero que elas tamén son protagonistas. Invítovos a que naveguedes polas redes, a que naveguedes e vos empapedes de toda esta cultura musical que temos, de tanto as novas xeracións como as ancestrais. Eu só vos puxen a puntiña do iceberg, pero hai moitísima riqueza musical. Estou moi contenta de que este ano, ademais, se lle dé a cabida a música dentro das letras galegas e sobre todo as pandereteiras e as cantareiras, como dicía, eles e elas, que tamén sexan protagonistas, máis alá dos nomes que figuran na portada, toda a xente que hai por detrás que está facendo posible que a nosa lingua perdure no tempo, que evolucione, como vos dicía, para todos un disfrute e unha maravilla. Grazas por chegar ata aquí, como sempre. Todos os xoves cada 15 días abriremos xuntos esta caixa de ritmos. Desfrutade, feliz día das letras galegas, feliz día aos galegos, feliz día aos homenaxeados, e que o ritmo te acompañe. Grazas, cantareiras. Porque sen a vosa voz, hoxe non seríamos nós. O 17 de maio, que soe a nosa lingua.